Por exemplo, falamos das vacas e creo que dixeron un touriña para a cría de vaca, non? Unha touriña e un touriño. Unha touriña e un touriño, que era o que tiña a vaca. E o macho cando é adulto é boi, entón. Sí, pero nós non nos deixaban. Os touriños, por exemplo, eran machos, criábalos ao mellor hasta que tiñan, eu que sei, ao mellor 4 ou 5 meses, e depois vendieron. Viñan homes pola casa a comprar, andaban destes feiriantes polas portas, e nada, xa lle vendían o touriño. Os levaba a feira, había unha feira aquí. Nas neves tamén non mucho jugar. Eso, case nada. Lira. O importante é Lira. Non sabes onde é Lira, non? Lira, sí que non sei. Pertenece a Medel. Nada, cerca de Pontareas, sabes onde é Pontareas? Sí. Cerca de Pontareas. Que é unha parroquia de sí, de esa parroquia debe pertenecer, non sei se pertenece a Salvaterra. A Salvaterra. Se pertenece a Salvaterra. Vamos a buscar, porque... Aí había unha feira, os días 14 de cada mes. O 14 era en Pontareas. Ai, si, aí era o 18. 18 e o 5. 5 e o 2. Non había na Cañiza tamén. Tamén, o 6. Si, pero nos, os touros non se levaban a casa. Non, viña a comprar na casa. Canto era esa feira? O 18 e o 5. Duas veces, non? De cada mes, sí, de cada mes. Pois había en Pontareas, o 14. O 14 de cada mes. Claro, que esas cousas antes, hoxe xa non tanto, pero antes era super importante saber que días había feira en cada sitio. Pero se tiña aquel tempo, ibas cofando a feira e levábalo solto pola carretera. Porque só viña, mira, só había un autobús. A mañá e outra noite. Si, non había, por caso non había. Non había máis nada. Ovellas tiñas? Si, tamén había ovellas, si. Ovellas daquela. Daquela, a limpide, había xente. Esa xente si que vivía diso. Tiñan rebaños ao mellor de 30 ou de 40 ovellas. Tiñan un carneiro, tiñan cabras, tiñan un crastón e todo. Entonces iban moito para a paella do río con elas. Daquela non había un piñeiro, por aí non había nada, porque as ovellas tiñan todo e as cabras non deixaban, ni había toxo, ni había nada, estaba todo, todo limpiño. E xuntábase, pois mira, da Chandivide había as carballosas e as ruanas que tiñan cada unha mellor 30. Despois de Prado había un señor que aquel solo tiña cabras e crestóns, tamén un rebaño. Despois había Isauro do Severo que tiña outro rebaño. Xuntábanse aí cada rebaño, madre mía. Aquí non estaban os montes todos, os montes, pero comunal, sí, non os particulares. Porque daquela día chamaban o guardamontes. Que se tú ibas pa un monte particular, non? Como hai agora montes particulares, por exemplo, aí hai montes particulares, non? Se ibas cas ovellas pa un monte de calquera, viña xa ese guardamontes e botabas un monte. Para que non anduveran comendo, non... No monte dos ovellos, vamos, que non era teu. Sí, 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 e multabante. O Enrique era a guardamontes dese. Entón, non, pero esa xente iba porque era po comunal, chamaban de comunal, iso, agora é da xunta de montes, non? Agora, en cada sitio, en cada pobliña, sí, sí, unha tal. E falou carneiro pa ovella e crastón para a cabra. E as crías, a cría da ovella? Vendían, tamén as vendían. E como lle chamaban? Ou como lle chaman? O que? Os carneiriños? Ah, son carneiriños, sí. Cando son pequenos. Sí, añiños, años. Años. Entón igual que en Portugal tamén, sí. Ah, pois mire, esta ovella pariume dous añiños. Ah, pois esta a mí pariume un solo. Había unha que paría tres. Tres, sí. Nós xa tivemos de ovellas de parir tres años. Carai. E as cabras tamén. E a cabra pequena, a cría da cabra, como lle chaman? Cabritiños. Os cabritos, cabritiños. Os cabritiños. Moi ben. Sí. E que outra cousa quería preguntar? Ah, das ovellas, cando chega a primavera ou verán, quítanse... Rapámolas. E rapar. Rapar. Agora, aproveitábase... Aproveitábase lá, para facer colchóns, para as almohadas. Entón, nos íamos ao río Miño. Aí lavábamos a lá. Xa tiñamos así como uns frejadeiros, unhas pedras anxas, puñámoslas ali e íbamos para ali a mañá, hasta levábamos a comida xa e levábamos toda aquela langa, despois estendela toda por ali para que secara e pois chamábanlle carpear a langa. Sabes o que che dijo? Esfiañala toda para que estuvera toda
por ejemplo, si había alguna que era más oscura, esa tirábala, dejaba solo la boa, la que era limpiña, así. Y después poníamosla así toda, que era entonces para hacer colchón de lán y las almohadas, que de aquella. Digamos que era munxir, ¿no? Munxir, munxir. En castellano, ordeñar. Ordeñar, sí, pero nosotros decíamos, vamos, munxir la mano. Munxir, no es munxir, munxir. Munxir, nosotros decíamos munxir. Vale, gracias. E onde tenga o leite? Ubre. Ubre. Ubre da vaca. O ubre? Ubre. Sí, pero é masculino ou femenino? O ubre ou a ubre? Nos dicía, sabes, aquí o galego de aquí, como é así medio champurriano, bueno, era ubre da vaca. Ah, vale. Vale, ubre vale. Da vaca. Vale. Eso, para min é o que interesa, eso. E facían co leite alguna cousa? Ou era só para... En Cerdeira, sí. Sí, tamén me contaron que facían... Sí, os requesóns. Sí. E manteca. Sí. Non, non, nos facíamos... Era pajasco da casa. E despois, máis tarde, xa se vendía e viña un coche por aí a recoller o leite. Pero iso foi máis tarde. Sí, iso xa foi máis tarde. Pero ao principio era pajasco da casa. Daquela queixos e tal non... Non, nos non facíamos queixos, non. Nos podíamos facer arroz con leite, ou leche frita... Ou así, cousas así... Pero ese de Cerdeira levaba no ar, de ar, neves? Xo, sei, os requesóns. Do as rapas, cando iba a colegio, pois, xa compraba o meu outro paño, cousas, cinco ras. Cinco reales. Cinco reales era... Unha peseta e o... É, 25 céntimos. Ah, vale. Un real eran 25 céntimos. Exactamente. Eu ainda me acordo da monedinha de... Mira, 4.000 ras... En 1.000 pesetas. En 1.000 pesetas. Claro. 4.000. Claro. Claro, porque cada real era como un cuarto de peseta, ¿no? Claro. Pois, eu algún hai por casa da miña abuela, e que teñen un furadiño, ¿no? Sí. E cando viñeron aqueles de 25 pesetas que teñen un furadiño tamén, miña abuela chamaba lle realitos. Esos realitos, pensaba que non valían nada. Sí, claro, pensaba. Pois ese de Cerdeira levaba nos cos, así non sei, con... Unha folliña de... Era nunha folla de castiñeiro, pero iso era manteca. Non, eu digo... Levábamos envoltos nun trapiño, nuns trapiños blancos, entón levábamos ali. Entón se tenía que traer, eu comía sin azúcar e sin nada. Sin azúcar son un pouco... Agora, os que hai na Revesa é fábrica esa de requesón. Non sei se chiste. Non sabía, non. Aquí agora na Revesa é unha fábrica de requesón en Mel, que é a festa, que fan a festa, pois sempre cuadra por abril a festa da Pascua, sabes cando é a Pascua? Máis ben no mes de abril, bueno, iso depende. Sí, marzo, abril, depende como, sí. Entón celebran aquí no Ayuntamiento das Neves, celebran a festa do requesón e mel. Entón, teñen aí unha cooperativa onde fan o requesón e fan o mel. Ajá, moi ben. Vamos ver, máis cousas de animais. Antes tamén falaron algo de que se criaban porcos na casa e tal. Sí. Cando é miúdo, cando é pequeniño, como lle chamaban? Un porquiño pequeno. Un porquiño pequeno. E como se facía a matanza? Ou como se fai ainda? Mira, hai xente que ainda mantén a tradición. Agora, por exemplo, para comprar os porcos, tens que ir a unha granja, non? Comprálo. Nos imos casi sempre a comprar... Sí, con seu documento, toda... Exactamente. Antes viñan polas portas, ás veces comprábamos nas feiras, nesta feira que che dixemos que había en Contareas, aquí nas Reus, aquí nas Reus tamén se chegou a ver de porcos, sí, tamén. Entón ibas á feira e comprabas, mirabas ali e tal, comprabas o porco. Despois xa viñan polas portas, o camión dos porcos viña polas portas, chegaba por aí, pitaba, ah, está aí o porqueiro, vamos a ver, comprar o porco. Entón xa viña por aí, cando xa había carretera e tal, xa viña. E a matanza, pois, nós ainda facemos como se facía antiguamente. Ah, quero saber como é o proceso inteiro. Pois o proceso, cría o porco, nós aquí criamos o porco, nós botámoslle verdura, botámoslle cocos, nós chamámoslle cocos, as calabazas esas, cocos, erva, patatas. Patatas, como sempre botamos moitas patatas, pois o porco come tantas patatas como nós, o millor.
lavaxes que che sobran da comida, restos e cousas así que non levan espiñas nin huesos, claro. Sea unha piña que tal. Ás veces, por exemplo, se nos queda touciño dun ano para outro porque na casa non se come sen que touciño, cocía lleno unha poquinha de ajo ao touciño para que lle dera así algo de sabor a agua, non? Para que o porco a comer a millor. Bueno, e despois para matar, pois venos un home, é un home para matalo. E tens que ter 4 homes para agarrarlo. Entón, cada home agarra de súa pata, son 4 homes. E despois o matador é o que mata. O cuchillo, chas. E despois, entón, poñense así no chan as tablas para que non, porque non se temos cemento, poñenlo ali en riba, e fento, sabes o que fento? Non sabe. Electros, chamanlle. Eu chamanlle felpos, pero si, sí, hasta teño unha foto. Caja que... agora neste tempo está sequiño xa. Si, sí, que se poñen así coloraditos. Exactamente. Eses son os felpos. Exactamente, eses. Bueno, pois pues, iso seco, ten que estar sequiño, entón cando está o tempo bo, xa antes de matar o porco a mellor un mes, xa se apaña o fento ese. Xa se ten aí jargado. E pois con palla de centeno, sabes aquí a palla de centeno, faz así uns manoxiños, ponle o fento todo por riba do porco e entón coa palla esa do centeno plantarlle lume e por donde o fento non chamusca pois entón coa palla esa vai llegar para pasarlle ben e tal, para que queden os pelinitos. Hai que non chamusca con suple. Si, sí, xa teño visto eso. Pero eso está dando sabor ao... No. O suple, o lume se suple de gas. É butano, claro. Butano. Sempre dá todo sabor a carne. Non é que lle dé sabor, é que quedan... Queda o touciño así moi blanco, non queda tostadiño como se o faz co fento e que a palla esa do centeno, queda o couracho chamamos de nosa a piel de porco. Queda tostadiño así como roxiño, sabes? Queda máis. E pois ao vale de primeiro por un lado, darlle a volta polo outro, vai levantando as patas para chamuscalo ben por debaixo. E despois outro lado. Polo encima do banco e veña con as pedras ou con a naco dunha tella, vas rascando para sacar toda a porquería, e lávalo ben lavadinho, e por lávalo para o sitio onde vas colgalo, andón, ábrelo, colgalo, sacan as tripas e poñen unhas canas así para abrilo ben, non sabes? Para que separe as patas. Exactamente, para que quede, para que enfríe a carne e tal. E despois no outro día, entón é cando se descuartiza. Vale, entón o primeiro día xa queda limpo, aberto, sí, sí. E ali colgado. Sí, pues... o primeiro día, cando acabar de matalo, chamuscalo ben, lavalo ben lavadinho, colgalo, ábrelo, sacarlle todo o que tens que sacarlle, e ábrelo así. Bueno, non sempre cunha mangueira de ajo lavámolo, porque aquí sempre lle queda moita sangre, non sabes? E non papa. Na papada esa, sempre queda moi sangrentado, entón. Agora está prohibido matar na casa, eh? Sí, se está, e ao día seguinte... Ao día seguinte, entón, é cando se parte. Nós decimos partir e despartizar, sabes? Sí, sí, pero bueno, falase partir, que é o que interesa. Partir o porco, entón, nada. O matador, cando mata, xa lle dá uns cuartiños tamén por detrás, onde a espiña dorsal, sabes? Aí, sí. No? Para que enfríe ben a carne, sabes? Ah, para que non estea a carne quente. Entón, dale, despois, entón, quen parte o chicho. O chicho e o meu xenro agora son os que se dedican a partir. Entón, baixano, subindo con unha roldana, non sabes, ten unha prata para subilo, baixano para arriba do banco, un banco que temos así de madeira xa, e entón ali con unha machada, e teñen unha serra, van descuartizando, partindo, vamos, como se dicía antes. Sí, sí. Aos xamóns, fan as bandas do touciño, os lacóns, e a cacheira. A cabeza que se corta en 4 partes. Córtala así ao medio, despois fa a cacheira e a zafeira. A cacheira de baixo. A cacheira é o lado que leva a orella. Ajá. A que leva un manequinho de fuciño así de baixo, este de baixo. Este é a zafeira. Ah, por eso son 4 partes, digamos, sí. A de aquí e as outras do outro lado. Claro, claro. Ah, vale. Duas cacheiras e duas. E duas zafeiras. Vale. A parte do morro é rico. É riquísimo. Esta parte aquí. As orellas e iso. É unha carniña así, ten un sabor. É máis rico. Sí.
Pues nada, pues de ahí fan esas cuatro partes, fan dos xemóns, dos lacóns, e as bandas do touciño, vamos, as bandas. Chourizos e tal, fan despois entón, o mesmo día que parten, parten pola mañá, e despois entón nos pola tarde, e cando picamos a carne. A ver, dices os chourizos, como se fai? Primeiro, hai que picar a carne. Pícase a carne. Pica a carne, a que boa, vai para de carne, para as chourizas de carne. E pois a outra chamamos as chourizas de cebola. Ajá. Faz dúas zorzas, aquí chamamos a zorza. Que o... Pica a carniña, e fala a zorza de carne, e faz a zorza de cebola, e a carne que son máis ensangrentada, non sabes? Que teñan máis grasa, e lle botas tamén un poquinho de touciño picado, un poquinho de couracho, ese, despois pícalle moita cebola, leva moita cebola, machácalle moito allo, leva tamén moito allo, en cambio de carne, eu boto unha cebola, doulle así cuatro cortes, e boto a cebola dentro, e despois cando vou panxer as chourizas, a cebola, esa cebola xa apártase, só para que lle deixe aquel... Para que lle deixe aquel sabor, pois teñe que botar, eu boto lle un poquinho de viño blanco, a zorza, sabes? E agua. Non moito, non quero moito, moi caldosa, non. E botarlle sal, e botarlle pimentón dulce, e picante un poquinho só, porque a nosa aquí na casa non nos gusta moito picante. Remóvela ben, e temola así, pois, como 5 días. Removéndoa todos os días. Eu removo, se está o tempo frío, unha vez ao día. Se está o tempo máis quente, tela que remover dúas veces. Removo a man, mete a man, remove, ben. E a de cebola, falo, que pasca de cebola, entón leva moita cebola picada, leva a de carne e algo tamén leva, ben machacadinho. É o mismo, o sal, eu a de cebola boto, en vez de botarlle viño blanco, boto un poquinho de viño tinto. E a tripa que leva o rato? Boto lle aza. Ah, claro, antes de todo eso... Sí, porque eu aproveito as tripas. Entón, primeiro, mentre eles están a acabar de preparar o porco, que cando lle saquen as tripas, entón eu, no lado dun banco, poño un trapo ali, boto as tripas ali, e chamámoslle desinfiar as tripas. Desinfiarlas e sacarlle a grasa todas, porque sabes que as tripas non son todas pejadas, unhas nas outras. E pois teñen unha grasinha que lle chamamos nos aquí a touca, que é como unha telinha. É unha telinha así, que fai un rexón moi rico. Os chicharróns, non? Eso fritas, é... Os rexóns. Son moi ricos tamén. Riquísimos. Pois entón, des que desinfiar as tripas todas, deixalas todas para poder despois lavalas. Desinfias aquela xaxiña toda, e despois imos ao río Termes, ese que veixa por aí. A lavar xa hai ali un puente, hai un sitiño ali, e nada, eu lavo unha bota de jugo, meto-me ali na agua, para sacar a porquería toda. Caga a porquería, despois andón veño e aquí nun pilón que teño aí, aí lavas. Acabo de levar, iso me saca a porquería, ben sacada. Despois andón dou a volta cun bimbio, así, cunha varinha de bimbio, dou a volta a tripa, ahora os chourizos, por exemplo, que son os chourizos gordos, eso me fai falta a varinha darlle ben a volta, pois son gordos, dalle a volta. Tenlle que dar a volta, para lavarlos ben por o sitio onde ten a porquería. Entón, despois, eu aí nunha pedrinha que teña silixinha no pilón, eu cun xabón, lavos cun xabón. Despois de darlle a volta, darlle a volta a tripa, e veña, canto máis xabón lle botas e máis frotas, máis porquería lle sale. Porque hai xente que non lle bota xabón, e iso leva moitísima porquería a tripa. Moitísima, moitísima. Porque eu sei que canto máis lle botas, máis porquería lle sale. Lavo las ben lavadiñas, botalas nun recipiente, nun caldeiro, unha tarteira bella, en algo que teñas, cando estén ben levadiñas, e botaslle un pouco de sal, e botaslle, eu botolle limón, corto un par de limóns, botalle así o zumiño ben, para que saquen ese fresquío que ten, e entón meto nisso, botolle sal, remogo as ben, tapo as con trapiño, e teño que salir hasta o día de enxelas, sabes? Cando se enxe zorzo, dicimos aquí enxe da zorzo, enxe os chourizos, pois. Entón, o día, por exemplo, se mañan vou encher as chourizas, hoxe collo-as e lavo-as ben lavadiñas. Lavo-as e lavo-as ben. E despois, meto-as tamén nun cacharriño calquera con un poquinho de vinagre blanco, para que lle saque ese... Sabes, que teña así como un fresquío, así un... Sí, o fresquío, ese. Entón,
tiñamos así un pouco de tempo niso, despois volvos a lavar as lavadiñas, e xa lle atos cordelas nas puntas, sabes? Depende como a queiras facer, porque hai moita xente que o fai de moitas maneiras. Hai xente que fai así, chouriciños así, atadillo, lle chamo. Eu non fago chouriciñas así, sabes? Chourizas, atos así, unha chouriza así. E as de cebola fago as máis grandes, porque a de cebola a cocela, pois, encolle moito, sabes? Queda, ao mellor fas unha chouriza así grande, e cocela queda a mitad. Como leva touciño, e leva courachos, e leva cebola, pois iso queda nada. Queda pequeno. Pero iso non se fai en todos os sitios igual, eh? Claro, por eso, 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 hai máquina de picar, hai máquina de encher, así, vamos, as cousas modernas para pa levar menos traballo. Pero antes, sí, bueno, algo de traballo a forro, pero bueno, sigue sendo, pero antes sigue sendo un traballo, era toda a mano, sabes, era toda a mano. Sí, sí, agora aí desde... E despois, entón, temos unha cociña aí abaixo, que chama unha cociña de lareira, que é onde os afumamos. Entón temos uns paus, mete as chourizas todas naqueles pauciños, un ferraxe de cada lado, colgalas, faz de lume non moi cerca deles, con leña de carballo, eu faxe con leña de carballo. E pa que lle dé calorciño e algo de fumo tamén. E teilas aí, van mirando, cando mires que xa están, se poñen un color bonito e xa están medias sequiñas, pois nada, sácalas, se queres envasalas, envasalas, ou vacío, senón, o que queira facer. Xa están listas para... Xa están listas para comer. Muy bien.